O Videafest Cambados sobrevive á Cidade Europea do Viño. A proposta que nacera o Aveiro deste nomeamento repite este ano cunha fórmula que resultou exitosa, a mestura de música, cine, gastronomía e, por suposto, viño. Queríamos, pois, facer, por decir así, a actividade perfecta, unha actividade que tivera, pois, bueno, moito de calidade a nivel gustativo, vale? Moito dos produtos daqui da terra, moito dos viños daqui da terra, e aderezalos tamén con cultura e con espacios. Hai novidades respecto do ano pasado. O programa concentrarase en 4 días entre o 28 e o 30 de xuño e o 1 de xullo. Tamén a entrada será de pago cun custo de 8 euros, un xeito de poñer en valor a actividade. Tratamos de trasladar eco público que ao final tamén ten que participar porque estes proxectos ten que ser cofinanciados, non? É dicir, hai unha parte privada, unha parte pública e despois que ten que ser o espectador, o público, e se ten interés que ten que poñelo en valor, non? Como a hora de comprar os produtos que temos aquí, non? O que se trata tamén desto é poñer de valor espacios, pero que a xente disfrute dos produtos e os compre, os consuma e que fale deles, pois, donde sexa, non? Que hai que defender un pouco o que estamos facendo desde aquí. O programa arrincará o día 28 en Pazo Baión coa actuación de Gonzalo Arca e a proxección da película Un paseo polas nubes. O formato será similar nas citas dos seguintes días en Terras de Lantaño e Laguer de Costa. Despedirase o 1 de xullo cunha sesión vermú na Fundación Manolo Paz e o concerto de cómplices. Todas as xornadas acompañaránse coa degustación de produtos de primeira calidade e, por suposto, viños das adegas anfitrioas. Son espacios que non vamos a saturar de moita xente, é para disfrutar, para convivir e para poder falar uns con outros e non se trata de vir aquí a masificarnos, non? As entradas poden mercarse na web videafest.com ou na oficina de turismo de Cambados.